Agora a un caso concreto, a unha asociación que leva décadas traballando na comarca de Ferrolterra a prol da infancia dos nenos e as nenas con máis dificultades. Quero sinalar que esta asociación foi declarada de utilidade pública dende o ano 1997. En que situación está neste momento? Vou ler dúas notas de prensa que recollen as súas declaracións do día 12 de febreiro de 2015. Grito de auxilio en Ferrol das familias de nenos con problemas psicosociais. Denuncian recortes do 35% nas axudas concedidas pola Xunta nos últimos 4 anos. As PANEPs vive entre eres e servicios menguados. Baixo a terrible justificación da crise, os recortes desploman aos máis vulnerables como un alude de neve. Na área de Ferrol, máis de 5.000 nenos e nenas con problemas psicosociais. Ademais, permítame un engadido nesta nota. Cando tive a oportunidade de reunirme coas traballadoras deste centro, dicían que, claro, coa crise e coa situación dramática que vive de paro a comarca de Ferrolterra, cada vez teñen que atender a máis nenos e nenas que están vivindo unha gran presión nas súas familias e nas súas casas e que os centros de ensino non son capaces de darlle tamén, porque non teñen o persoal aceitado, axuda a estes nenos e nenas. Pero, como estaba dicindo, vou seguir lendo, nos últimos anos esta entidade veu mermada as súas subvencións, co que significa para os seus usuarios, para as nenas e para os nenos. Esta asociación viuse na obriga de ter que sair á prensa, reunirse cos diferentes grupos políticos e demandar da sociedade axuda. Como decía antes, un grito de auxilio, porque neste momento non poden xa manter aberta esta asociación. Dende este grupo parlamentar, no mes de decembro, preguntamos ao Goberno e o que se nos transmitiu por parte do Goberno galego foi que tiñan interese en manter a viabilidade desta entidade. Mais quero facerlles un pouco de memoria, señoras deputadas. Se no ano 2007 esta entidade recibía 176.000 euros, neste momento recibe 141.000 euros. Aínda este ano viu menguado eses ingresos. Pasou de 144.000 a 141.000. Isto tendo en conta que xa os propios traballadores e traballadoras reduciron os seus salarios de xeito voluntario nun 30%, con un esforzo importantísimo para manter a viabilidade da entidade, porque saben que están facendo unha función social que non cubre ningún outro servicio público, nin dende os Sergas, nin dende os servicios sociais do Concello, nin dende os servicios sociais de Galicia, nin dende educación. Estamos falando con nenos e nenas que na maioría dos casos teñen problemas de saúde mental, con dificultades para a súa inserción nos centros de ensino, con dificultades reais para ter profesionais formados que podan axudar a esta entidade. As persoas as traballadoras e traballadores nos facían un manifesto, nos decían claramente que soamente lle pedían ao Goberno galego uns niveis semellantes aos do ano 2011. Estamos falando de volver a fai 3 anos, porque neste momento non son capaces de, con este orzamento, poder manter a entidade. Entidade que ali, como calquera das deputadas que seguramente pode achegarse, e nomeadamente as do Partido Popular, poden ver que non contan con ordenadores, porque os que hai xa son moi vellos e non poden traballar con eles, que as instalacións están claramente defectuosas, mas que o importante deste servicio é a experiencia que teñen durante tantos anos, profesionais moi formadas e formados, e además a vontade que teñen de seguir adiante porque entenden que o seu traballo é moi necesario. Por iso, despois da contestación que recibimos por parte do Goberno galego de que esta entidade podía estar tranquila, que para o 2015 vería cubertas as súas necesidades, nesta mesma comisión, a Comisión Quinta, comprobamos despois que se lle reduciron eses orzamentos. Pero é máis grave que en ningún momento nin a Conselleira de Benestar nin a Conselleira de Sanidade accedeu a reunirse coa propia entidade. Sempre delegou en outros directores ou directoras xerais que non
sabemos que o Goberno é solidario, pero cando unha entidade de tanta trayectoria que atende a tantos nenos e nenas fai unha solicitude ás propias conselleiras, nos consideramos que as conselleiras deberían ter un momento na súa senda para escoitar de primeira mal cal é a situación e deberían incluso visitar este centro. Por iso, e a petición da propia entidade, hoxe traemos para o debate e agardamos co apoio dos grupos que conforman esta comisión, que conforman este Parlamento, un texto bastante simple e que recolle o espírito da entidade. O Parlamento de Galiza insta ao Goberno galego a garantir o correcto funcionamento das PANEPs, dotando o seu financiamento público dos fondos necesarios para o cumplimento desta finalidade. A Administración galega comprométese a revisar os compromisos orzamentarios para que os salarios sexan conforme ao convenio laboral, porque hoxe están moi por debaixo por propia vontade que, ademais, efectivamente, é un sexto que honra aos traballadores e traballadoras, pero que é unha situación insostible, a revisar, como decía, os compromisos orzamentarios para que os salarios sexan conformes ao convenio laboral e os servicios prestados poidan manter a calidade que sempre caracterizou o bo facer das PANEPs. Queremos tamén facer dende aquí un chamamento, e así o dixemos á propia entidade, ao Concello, aos concellos que conforman esta área e tamén a propia Deputación da Coruña para que se busque entre todas as administracións públicas a pervivencia das PANEPs, porque non é alarmante decir que están nunha situación límite. Como decía, fai unha semana estaban ás portas do Concello. Hoxe nós somos aquí que nos traemos a voz das PANEPs, pero simplemente somos realmente unos intermediarios, porque realmente deberían escoitar as familias e escoitar as traballadoras e os traballadores. Situación da comarca de Ferrolterra, incluso UNICEF manexa esos datos, que os nenos e as nenas que están sufrindo máis fondamente a crise e o están pagando en trastornos da súa conducta e tal e como traballan dende as PANEPs con problemas de saúde mental. Creo que o que se pide nesta proposición incluso é bastante cativo, é moi razonable, eu creo que é unha débeda que temos todas e todos coa infancia. É moi fácil, tal vez, asinar un pacto pola infancia, pero moito máis difícil despois facer compromisos concretos como é comprometerse con esta entidade. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Adán. Polo Grupo de Alternativa Galega de Esquerda ten a palabra a señora Solla. Gracias, presidenta. Efectivamente, este é un exemplo